Ourense reúne todas las condiciones para optar a ser la primera provincia destino turístico inteligente de España. Tras la jornada celebrada ayer en el balneario de Layas, a partir de ahora las reuniones entre Segitur y la Deputación serán las que marquen la hoja de ruta para lograr esa consideración. Por parte da Deputación, pois toda a colaboración e a disposición e a posibilidade de facer determinadas actuacións que vayan nese camiño, a vida conta dos resultados económicos que estamos tendo e da capacidade financiera coa que conta esta Deputación, e, bueno, pois eu creo que é unha cuestión innovadora, unha cuestión que se vencella directamente co turismo, que é unha fonte de riqueza, de emprego a futuro desta provincia, e creo que é unha cuestión máis que positiva. Para el presidente de la Deputación, ser los primeros es fundamental y un reconocimiento al trabajo hecho. Creo que a anticipación é básica. Teremos nos próximos días aquí en Ourense esa misión comercial de empresas norteamericanas, onde o turismo tamén ten unha importancia senlleira, onde está confirmada a presenza dunha das cadenas hoteleiras máis importantes do mundo, que opera neste momento en máis de 92 países e que evidentemente están vendo Ourense como unha oportunidade que tratamos de posicionar esa marca Ourense nun ámbito non só nacional, senón internacional.